Oiches, Alberte, estamos de novo no mellor puto podcast en galego do mundo e hoxe dinche un pouquiño de café, así que eu digo ya a nosa audiencia que teñan cuidado porque está aquí con nós o Alberte Montes máis nervioso do mundo. Ei! Vou ladrar máis que a cadela hoxe. Que no No. último programa escoitámola bastante, casi falou máis que a ti, Bueno, no, pero eu voume metendo, o que non me escoite eres ti. Ah, no, eso por Pero suposto. a xente nas súas Imagínate casas- despois dun café larga. Ai, por Dios. Atención! Atención. Ei! Non hai Dios que o aguante, ora. Aguante, Samuel. Ahí estamos. No, Silvio, un placer volver a verte. Home, como sempre. Como sempre, aquí no bueno carallo bueno. Por que meneas as pernas, Alberte? Estás Como- que non paras, Estou, bueno, a cafeína está facendo o seu traballo. Cafeína, cafeína. Ei! Aí bailáchelo, Somos maiores, Sí. A La verdad. verdad. Esta canción, cantos anos ten? Pois 20, Cafeína, cafeína, 20. que Mira, pois estamos unha porra. Que é bulería, ¿no? Bulería. Cantos anos ten? Eu digo que ten 22. Eu digo que ten 20 anos. Vale. Vale? Do 2004. máis. Eu digo que é do 2002. Vale. Bulería. Porque Bulería. Operación Triunfo, esa Operación Triunfo é do 2000. Bulería... Buah, é do 2000, colega. Espera. Sí. Que non, home, que non é eso. Ah, no, vale. É que claro. É que vin aí a José Mercé, era José Mercé. ¡Ah, no! ¡2004! ¡Oh! Alberte, acabo de acertar. Onde están os meus aplausos? Xa sabías esa, Home, eu sei no de memoria. A ver, teño unha man no micro, aplaudes así como dándome no pescozo, como os Vale. así aplauden os mancos. Os mancos aplauden dándose no pescozo. Vainos quedar capacitista tamén este programa. No, A ver, aplausos así teñen que de... aplaudir tamén. Hai quen aplaude, eu vin aplaudir xente, isto é flipante, cunha soa mau, plegando unha mau pola metade. Mira, vou intentar facer, pero non fai ningún ruido, mira. Algo fai, Parece que estás facendo unha palliña. Algo fai, mira. Sí. Pero hai xente que emite un son como das dúas palmas, pero eu fago así. E bátome no... Domo unha lalleja, unha autolalleja, que a lalleja é a colleja, pero de lado. Como se diría colleja en galego? A ver, tamén hai outra Ten nome, maneira, ten nome. outro xeito de decilo que sería cara cuello, non cara pescozo, non? Sí? Carapés. Hai un doucho un carapés. Carapés, que me ves, cruzo la pares, hago chas. Bulería, 2004, moi ben. David Bisbal, Oye, sempre que xogamos ao final acabas perdendo, non sei que pasa, Alberte, sabes que? Que? Que David Bisbal está bastante igual, o cabrón, O cabrón está caralludo, Parece o seu boneco de cera, Home, eu creo que o boneco de cera debe estar peor que a él. Pero, que decir, incluso a nivel capilar, Sí. ¿cómo aguanta o tío, Está increíble, como quédate Rinchul, aguanta Rinchul, que é Quédate unha palabra que me en- encanta do catalán. do galego. No. É unha palabra que en galego rinchol Rinchul, que podría ser? é un o plato, apodo- é o plato de apodo- comer, é algo do porco. Eu a mí soname apodo de futbolista argentino. Juan Luis Heredia Romírez Rinchol, Rinchol. el delantero de Independiente de Avellaneda. Sería como de segunda, o sea, Estou errando moito, perdón. dun clube de segunda nivel, Sí. sabes, de Rinchol, en fin, Rinchol. Pero o do 70, do que marcou o gol naquel mundial de Videla, Sí. Por certo, morreu Menotti. Merró Menotti. Que dixeche? Merró Menotti. Merró Menotti. Parece unha contraseña de la wifi. Merró Menotti. Almohadillas. Merró Menotti. O café non tiña gotas, Hostia, estás Avanzamos ese dato, Menotti, Menota. En fin. Menotti, resultado. No bueno, carallo bueno. Pois finou ese home, Sí. César Luis. Home, era o bo dos dous que gañaron o Mundial con Argentina. Como vos dous. Claro, outro como se chama? Outro Bilardo. entrenador. Bilardo é a filosofía mouriñista, Non nos gañaron os dous, ganou primeiro un, despois o outro. Claro, gañaron os dous. 4 anos despois. E No, de- 8 anos despois. 8 anos despois, Correcto. 78 e Bilardo. 86. Pisalo, ¿no? Pisalo, Bilardo puxolle... Pisalo era un Sevilla Depor, ¿sabes? Ah, é verdade. Sí, hai ese... Sufrindo sempre. Ese clipe. Pero Sufrindo. Bilardo é famoso por poñerlle drogaína no botellín de branco de Brasil. Puxolle un pouquiño de Él él decía que era es Gatorade, señorita. Gatorade, Gatorade. O que pasa é que... El gato a la de. O que... E ese que foi agora, Menotti e resultado, Sobre palabras de mierda. Branco botou por fora. Claro. Para que lo bebeu ali e... Foise de Barets. Sí. Bueno, en fin. En fin. De que non se recordo a Menotti, Este probante de todo. Programa de tributo a César Luis Menotti. Veña. Nunca lle dedicamos ningún programa a ninguén. E o primeiro
a Menotti. Un adestrador argentino. Que nos dá finado, bastante igual, Hai 48 horas. Hai 48 horas. No. E cando nos escoite, non sei, ou hai... Aproximadamente. Ou 24, igual. Bueno, tampouco... Da igual, é un podcast. Tampouco queda o dato, ¿no? Busque cando morreu, pois aí na Wikipedia e saeche que a xente é unha preguiza, la Virgen, quere que lle fagamos noso traballo. Morreu por primeira vez, eso é o que podemos decir dende aquí. Bueno, tampouco non Dato. podemos pôr a mão no lume, non? Póñamola, neste caso sí. Pois a cuña. Bueno, imos. Cuña no, é a obertura, ¿no? O opening. O opening, pero isto que é un manga. Bueno, este é o mellor puto podcast en galego do mundo. Señoras e señores. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Pois é o mellor puto podcast en galego do mundo que facemos dende a cidade de Barcelona. Porque os galegos estamos ali onde... Nos ha dado huevos. Pues, Estamos onde nos levaron nosos pais. sí, ¿No? Un pouco. sí, é un pouco ese resumo. A xente extrañalle cando hai políticos galegos ou persoeiros, bon, nacido en... por exemplo, un persoeiro galego nacido fora de Galicia. A ver, dime ti que saibas, a ver. Sempre te atraco, eh? Sabes a min quen se me ven á cabeza? Quen? Alfonso Basterra. Alfonso Basterra, pero Sí. non é galego. Pero non é galego, non é galego. El é bilbaíno, ¿no? É vasco. É vasco, pero nacido en Bilbao, creo. Vaya referent, ¿no? Bueno, eu digo porque como está todo o tema este do caso Asunta, A seria, na ¿no? serie, A seria. a seria. É como di miña nai a seria. Nin a seria esta. Tan seria. Da cativa. Hai que daronlle un pouquiño de... Bueno, a serie máis vista no mundo de Netflix, eh? Bueno, normal. Dende aquí parabéns a... Os galegos cando matan xente, joder, Fano bien. bueno, As bestas, Caso Asunta, todos los o True temas. Crime. Oye, podríase vender o Crims a galega, eh? Bueno, Porque hai xa din, material- non? O de Galician Noir, non? O estilo este de Bueno, pero cine... falo xa do programa, un programa de tele na galega. Pero na galega eu penso que tería un punto de humor, sabes? Bueno, xa, o Galicia Noticias xa, Se hai ¿no? un tipo aí con machete arrebolou E te fendo la cona en 6.000 pedazos, Sí, claro. sí. Tes Tendemos a esa coñita truculenta, un pouco, sí. O que non habería... Carlas Porta, cando fala, notase que él cree un pouco neste rollo de hai xente que te vai matar e tal. E nós estaríamos rindo pola... Bueno, estaban a Bueno, está ben baterse tamén, pola auga. Está ben, o humor Sí, terapéutico, sí, eu sí. defendo moito sempre, Sí. Así que, dende aquí, a fondo con iso. Bueno, en fin, persoeiros galegos Sí, nacidos nacidos no estranxeiro. Sigo pensando, A ver, eu podo che dar, claro, de políticos hai moitos. Por exemplo, a que fora conselleira de Vivenda... Sí. Quen? Non sei. Que coño vou saber? Conselleira de Vivenda do goberno bipartito en Galicia, Teresa Taboas, Ah, nacera vale. en Cidade de México. Moi ben. Aparte, un dato así como Moi ben. todos Estoy a punto naci- de decir o nome, ¿Sí? Sí. Cando che dixen incluso... Cando dixeche ti, ¿Y cómo se chama? Teresa Taboas. Y repetir sí, ¿eh? De pequeño también se llamaban repetir. Son un... No, pues no. ¿No? Aí te pasas de listo. Bueno, Que eu pasei un curso de por diante, en todo encima. pero tú que fixeches eres Verstappen. Eu son, exactamente, Lewis Hamilton. Hamilton. Por certo, queria che preguntar antes, Sí. no tema da emigración, non somos emigrantes. Emigrantes. Ti vienche máis de rapaz, ti vienche a puro bullying aquí, a sufrir bullying A directamente. os 12 anos, sí. Porta Ahí aberta está. ao bullying. Era tolerancia. E pasou aí como caño despois de tormenta. Salveime. Bueno, eu, no meu caso, o que che quería preguntar é, de non ter caído en Barcelona, onde crees, un pouco polo historial de teus pais, polo camiño que levaban, terías quedado, a segunda opción cal era? Ter quedado en Ourense capital, co Fodepitas, ir á aldea, porque igual teu pai e tua nai tiraban O Fodepitas parece de como aldea, un monstruo, ¿sabes? Monstruo final de- O chupacabras o Fodepitas, de ¿sabes? videoxogo malo, ¿no? Sí. O bon, vaya. Sí, tamén. Cal sería o teu destino de non ter A sido ver. Barcelona? Eso, pues ningures, Ourense seguramente, ¿eh? Ourense. Non Sí. había nada... Non había nada- Non se albiscaba un plan B. No, non había Nin plan C. B. O plan B era quedarse ali fodido e mal. Porque nos tivemos unha... Bueno, Bueno, porque a historia túa familiar hai Claro, eu aínda diversos... Eu aínda non existía, ¿no? O multiverso Fernández Montes. Pero nós, miña familia, meus pais e meu irmán naceu en París.
Claro. Eu puiden ser un neno parisien. Un parisien. Un parisien. Oh, Alberté. Alberti, mon, Enchanté. Alberto, Un café olé Un y café. se pone muy nervioso. Bueno, facer cinema ali. Cinema. Vivir en París. As películas que serían todas do Paté, non? Sabes cando sae a produtora? Paté. Hai unha produtora chama Paté. Se home non coñeces, home. Non me figuei nunca. Hostia, Non me pero- teño figado. Mira, é moi conocida ali, Home. aparte, mira. Vale, sí, home, saen correcto, todas. sí, a do galo. Debe ser, sí, correcto. Distribuidora, coproductora, Sí, sí, non sí. sei exactamente. Vaya dato de mierda. Bueno, oiches, é o meu coñecemento do cinema francés. Sí, home, sí, que xa sabes estarías que- ali facendo os chicos del coro tamén. Os chicos del coro, bueno, estaría facendo, hombre, evidentemente. Bienvenidos al norte. Estaría facendo la comedia francesa del año. Claro. Alguna tocaríame, hai tantas. Sí. Alguna, ¿no? Sí, sempre son iguales. ¿Sabes qué me encantaría hacer? Intocable. Intocable. Pero o que está en la silla, ¿eh? Porque para facer de negro non. No como ayudante, no. Pues claro, tampoco son. A ver, imos por en Google la comedia francesa del año, ¿vale? Claro, é que Porque, cale, sempre Mira. hai aí- moitas. Hai moitas, Nun ano hai tantos. bueno, tantas como películas francesas cheguen ao cinema español. Efectivamente. Tantas como venres hai no almanaque, porque Sí. sempre hai unha comedia francesa del año. É un pouco como la serie del año, ¿no? Ainda que eu teño que decir, e estou de acordo, pero Dios mío, pero que hemos hecho, ¿no? Sí. É unha das películas que máis Sí, que de feito dice que tamén é como unha especie de inspiración para Ocho apellidos vascos. Claro, bueno. E ese tipo de comedias de enredo, pero sí. É un pouco como que te decía, o de la serie del año. Sí. La serie del año desta semana. El Claro. caso Asunta ten moito éxito e o gallá que sexa unha das series do ano e seguramente vai non ser, Aí Bambú, fano moi ben, Aí Boa está xente. Galicia calidade. Pero sí que é certo que é un pouco a serie do ano desta semana. Sí, ou da porque- temporada, non? Sí. É como unha que che quero recomendar moito, que se chama Estame asinalando co dedo moi Tú preto, che- Alberto, asinalando co dedo Un pouco violento, Violentamente. Lento, violento. Violenta é esta serie, que igual xa biche, porque ti es Cal? moi consumidor, Ui, que queres decir? Mi reno de peluche. Non vin. Pero oiche falar. No. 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 É unha comedia. Creo que me recomendou a miña sogra. Uah, que xa Dios. sabedes que neste podcast Oh, sae miña sogra. Sae túa sogra e Tamén cos táperes. Entra e sae a túa sogra Entra e sae. neste podcast. Eh. Bueno, pois mira que coincidencia, Sí, sí. recomendar que Estaba bo aí. gusto a túa sogra, Sí, por sí. certo. Me gusta o rollo crime e tal, sempre. A ver, é unha dixen comedia non é ben comedia, ten trazas de comedia, pero é máis ben terror psicolóxico, medio oscura, rara. Como dis que se chama? Moi recomendable. Mi reno de peluche. Mi que reno non de te peluche. leve a engano o título porque, en fin, a serie é bastante oscurilla. Recomendo á audiencia que non a coñeza porque tamén é unha das series do ano, É a Bueno. serie do ano, de abril. Tamén de Netflix, que parece que nos este patrocinando Tamén hoxe. de Netflix, correcto. Non nos dan un peso, Non nos dan un peso ni nos lo van a dar, non está previsto. Bueno, carallo, bueno, Netflix. Me molaría que flipas. Molaría, ¿no? Eh, Non traballan o podcast, ¿no? Non. Pero Hai ahora. outras plataformas sí que fan, ¿no? Bueno, HBO. HBO traballa o tema podcasteiro. Como se chaman os dous cataláns estes que fan este podcast? Chamanlle un tal Andreu. Ah, sí, solamente, sí, me como suena. é? Andreu. Sí, sí, que fai anos que están Sí, xa, que empezaron estaba na ali na radio, despois- Movistar e tal, Sí, home, sí. sí. Alberto no. No, al. Ai, non me sai agora, bueno, en fin. Bueno, Alberto sí. Hai dous tíos que sí, que falan así como nós, falan Sí, así como nós, tipo como nós, ¿no? esbardallan. Sí, sí. Pues tremenda producción ten, o no, nadie sabe nada, Eses en están- HBO. eses están, non sei se siguen xa, Non sei se siguen, Creo que xa pero, non, creo que xa non. pero bueno, o que pudieron grabar ali había pastuqui. Formidable. Fixeron unha xira por Latinoamérica, inclusive, En serio? Sí, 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 sí. non sabía. Fixeron concertos, é dicir, fixeron o programa en directo en México e Argentina. Falando de xira, non tamén estivemos de xira, imos estar, Home, pero nos Bueno, estamos en xira permanente. Estivemos de xira, digo, estivemos de xira a facer un bolo, un día, Bueno, pero que... Pero hai xente que se vende pior, Sí, no, mellor, quero dicir. Bueno, mellor pior. E peor tamén. Quero dicir, cunha cousa que fai xa A quen te refires? en xeral. En general. En geral. En geral. En geral de los en, malos. en portugués, En En geral. fin. Bueno, En geral nada. é como unha postura, ¿sabes? Como tiene una... Tiene unha- duodenal en geral, ¿sabes? Vale. A veces vou desconectar algunha, vale? Bueno. Non vou entrar en todas. Hay que vale? entrar, hay que... Non vou entrar en todas. Hay que tirar
Entrar. Moi ben. No, decía que este verán que estén atentas e atentos aos seguidores, que imos ter máis datas en directo e denos poder ver, abrazar, como se deu nesta ocasión. Sí, no Centro é Galego. verdad, é verdad. Foi así medio... Ainda estamos vivindo dese bolo en directo, pero que foi moi bonito. Bueno, que podedes recuperalo, eu penso que o último día no audio non o dixemos, está xa pendurado en YouTube, Está en YouTube. na canle de Bueno Carallo Bueno, se pondes Bueno Carallo Bueno, ás veces hai que por podcast para que saia ben e tal, pero que está bastante ordenadiño esa canle, que demos aí un pouco de traballo e ademais, ollo, o TikTok. O TikTok. TikTok, que parece Estamos. o xogo do Deportivo da Coruña intentando ascender á segunda división. Intentando no, ascendendo. Bueno, de momento no camiño a. Bueno, camiño A, pero xa a un partido de subiren a segunda división. Subiren podría o xogador vasco, Cuidado. Subiren. Subiren todavía no de Bilbao e ao Sí. final va a chapar Real por cuartos, o cabrón. El cabrón, Un Íñigo Bueno, calquera. a verdad que por cuartos quedan en Atleti. Sí. O van ao Atleti da Real. No, pero a Real, bueno, Íñigo Martínez foi a Real. No, foi o Atleti, sí, é verdad. Todos van po Atleti. Todos van po Atleti. É que non teñen vergoña. Pois sí, temos aí novas publicacións no TikTok. No TikTok estamos moi presentes. Sí. Fainos moita ilusión, a verdad. A verdade é que aí hai que darlle aí un seguir, un cariño. Un seguir en TikTok, recomendádenos. Eu non teño TikTok, co cal non podo nin Pero seguirme. eu etiqueto, eu penso que tes, Ah, sí, pois non está traballado. Pois non tes as É unha leira, contraseñas. sabes? É unha leira... Está toda a monte. É todo enerxía potencial. E todo Sí, está por vir. Supoño. Aínda hai que me insiste de que me faga TikTok, que pendure contido. Dá bastante Xente que non me preguiza. coñece, eu creo o meu día a día non sabe en que consiste o meu día a día, porque Nah. xente cree que Alberto, non que fagas. estou aquí pa... Non Grazas. fagas o TikTok. Grazas, Silvio, por poñer un pouco de sensatez. É o único que fago no meu TikTok persoal, Silvio Falcón, é Sí. pendurar cousas de política así mal, fea, de tertulias. E foi o xeito que tiven eu de mandar audio para que alguén o escoite e efectivamente alguén o escoita. É dicir, funciona ben. O algoritmo de TikTok está tan afiado que ata aí cousa dura de política en contra o seu público, O sea que ven aí os chineses, Moi ben, Silvio, moi ben. Moi ben, Alégrome, moi ben. alégrome. Felicidades. Alégrome por ti. Doucho pésame. Moi bien. A ver, Adiante. Van Alberto, hoxe Oxe que? ti que trouxeches ao programa? Oxe que trouxen? Mira, trouxen unha mochila con... Llena de sueños. Llena de sueños. No, eu trouxen un pouco as ganas. As ganas. As ganas de café, Oh, café trouxen que yo. xa tomei, viña con ganas de café, porque esta noite teño que estar ben desperto, porque Bueno. toca bañera, hai que estar bien. Toca bañera. Hai que empezar o luns con enerxía, forza. Se Teño que enviar dixéchelo teño como que se enviar un fose par de para mails. ti. Sabes, como se fose para ti. Eu entendo que bañera a túa filla e tal. Sí, bueno. Pero e como se te tocara a ti darte un baño? Bueno, moitas veces compartimos. Bueno, normal, ben, sí. ben. Sí, tamén por un tema de contribuir Ah, ao medio ambiente. l'aigua no cau del cel. Claro, efectivamente, que a xente pensa que choveu 2 días en Barcelona e xa podemos abrir os grifos a chorro. Mira, estaba vendo un vídeo agora de Ana Miranda, a candidata ás europeas do BNG, É seguidora deste programa. e seguidora deste programa, que nos puxo aí algún retweet de algunha Hombre, historia. claro, e máis que nos tens que poñer, Ana, Bueno. por favor. Bueno, a ver se vai ter que vir aquí o programa Por favor, antes das europeas. Ana, ven aquí. Sí, Cando son as europeas? o 9 de xuño. Hai que votar a esas. Xame sí. Home, hai que votarlle. Sí, é como o primo aquel da Vai che vir Ana Miranda se dis eso, É como o primo aquel da aldea que che din leva o teu primo cos colegas, hombre, que veo e non coñece a ninguén. Hai que votarlle. Leva, veña, home, que votade as europeas, home, que non me quero ni fai caso ninguén, as europeas. Veña, va, acércate a votar aí, home, vai cedo. Así xa, faino rápido, cedo, e así xa te olvidas. É como quitar unha tirita. Claro, así xa te esqueces e vas pa diante todo o día, domingo para arriba e a vermú e xa todo vai pa... Todo vermú e para arriba. Claro. Pois vin nun vídeo de Ana Miranda, que anda por aí xa dando voltas polo país, que foi precisamente a miña comarca, a comarca da Baixa Limia, e di, no, pois isto foi onte, domingo, día 5 de maio. Ajá. E dixo, claro, chove moito frío aquí na Baixa Limia. Eu pensando, estamos a maio. En Barcelona xa choveu un pouquiño, pero estamos aí querendo que chova, costa. Pero que queixábase la do tempo. Non se queixaba, pero describíao. Porque ven de Bruxelas, que tampouco é Ibiza, ¿no? No, claro, é que... Quer decir... Tremendo ser eurodeputado galego, Tremendo, É doble combo. É brutal. O combo, como era? O combo... Antemocombo. Antecombongo. Antemocombo. Non o vou saber decir jamás. Domenicano. Sí, é como nos tebeos, cando te segue
a nube negra. Sí. Hasta aí Coa chuvia. tela sempre. Aínda que, teño que decir, que temos amigos en común Sí. que defenden a tese, que igual hai datos, de que chove máis en Barcelona que en Santiago de Compostela. Bueno, pues é unha tese. Esa é unha tese que ten que el ten que crela E xa sei de quen é xa. para convencer a súa moza de seguir vivindo en Compostela despois de 10 anos, Buah. criando musgo debaixo das sillas. No, claro, así aquí non regan nin o par da Ciutadella e ali está todo verde a dior, debe ser porque non chove nunca. Correcto. Dende aquí unha aperta a toda a familia compostelana que nos segue, Sí. que temos moitas ganas tamén de ir aí, A ver actuar. si e tamén chamamento, porque máis dunha vez houve aí unha tentativa e nós queremos ir e facer un podcast, tampouco hai que ir facer aí un gran, pero que teñan uns micros, unhas cousas, gravar, Estamos traballando sí. nesa posibilidade, estáse traballando, tranquilos que non cunda o pánico. pero se nos axudades tamén está ben, Home, si, se queredes ir cunha tarjeta A ver, nosa. nós temos todo depositado Pero nas mans. como pode facer o fan? Ir co Spotify aberto e decir ya... Queren vir? Ir aí á escola unitaria, por exemplo. Ah. Dario Play. Mira estes chavales, mira, Ou poden ir ao TikTok e compartir os clives. Claro, Os clives. Os clives. Eh, Eu non sei como vai ali en Galicia esas cousas. Nós facemos un podcast aquí e ali que nos abran a porta fala aí. Farase. Témolo todo en mans do noso responsable de producción, Correcto. como se chama? Alberte Montes. Alberte Montes. Sí. Eu son o técnico. Correo alberte@albertemontes.com. Curráchelo de carallo, Home logo. Tamén podía ser o correo alberte@montes.com. E sería como Moito lío. de garda forestal, ¿no? Claro, sería un pouco de Seprona. Seprona. No. Valle por multas ali, os que andan ali a... Seprona tamén podía ser un equipo de Yugoslavia, ¿no? De Sí, básquet. a Cibona... Los Seprona. A Seprona de Zagreb. Seprona de Zagreb, efectivamente. Hostias, Título está- del programa, Silvio. Seprona Que de te lo veo en Zagreb. los ojos. Te lo veo en los ojos, Seprona de Zagreb. Sabes cal é o problema? Que ahora temos que generar un mellor que este para que non nos apeteza poñer este. Bueno, xa veremos. Xa o que nos dé. Claro. Bueno, Oye, por certo, onte Sí. foi o Día da Nai. correcto? Celebrouse moito en redes sociais. Sí, un pouco demais, Xente felicitando. Había dúas correntes, por lo menos no que respecta ao meu universo de redes, Sí. o meu universo instagrameiro. Por un lado estaba a xente adicándolle fotos, mensaxes a unha nai que probablemente non empregue Instagram Correcto. ou non use, un pouco como eu con TikTok, Sí. que digo, sí, está, pero que non o ve. Non o A ti ve. encanta cho que fai o bueno carallo no TikTok porque non o ves. Correcto. Claro. Entón, eso por un lado, xente felicitando a súa nai por Instagram e igual non chamándoa en todo o día, grandes, iba a decir unha palabra, pero queda feo. Hijos falando de puta, falando do día da nai. Pero aí vai. E por outro, a xente, que isto parece unha postura moito máis, como mínimo, rompe clichés, que é a de defender tamén as máis cabronas. E que hai moita xente, igual que o 12 de outubro, hai moitísima xente, eu me inclúome, que non queren celebrar o colonialismo e o xenocidio Vale. español nas Américas. Sí. Pois tamén hai xente que o Día da Nai non ten nada que celebrar porque tivo nais pois que tiraron moito de zapatilla, que non ofrecían unha aperta, que non entenderon os traumas dos seus fillos, que eso pasa moito, é así, é así. O sea, As hai que hai xente que di, entender- hai xente que di, nai, só hai unha, con Sí. lástima, e hai no quen di con fortuna, ¿no? Nai só hai unha. Menos mal. Menos mal, se teño dúas Me cago en Dios. a reciclar Dios. dúas. Madre mía, no. Entón, Pero aí hai quen o estaba. entende como vinganza, como aí te jodan. Acórdome hoxe de ti, nada que celebrar. Bueno, sí, Hostias. hai un pouco diso, Un porque pouco- claro, esta cousa idealizada. A min, cuidado. mira, o meu tipo de publicación preferida do Día da Nai é a típica de marido recén pai, non? Que pon Sí, que houbo pon diso tamén. a mellor nai do mundo e pon a súa muller coa súa filla ou co seu fillo. Ujú. Pero claro, minutos después contactan por línea interna, hostia, teño nai. ¡Ojo! Entón, en minutos despois añaden outro story e din, bueno, empatada ex aequo coa miña. Claro, é moi divertido ese... Seguro que hai fogares cunha terceira chamada de atención. Sí. Túa sogra. E o tipo dicindo,
Xa son as 10 da noite. Xa É igual, no- é igual. Non me dá tempo no que ven. Xa non vai ver, xa non vai ver. Xa- Pa diante. pa diante. Hai que mirar para diante. Sigan, o Seprona. Correcto. Sí. É como o día de San Jordi que se agasalla a rosa. Sí. Xeralmente as mulleres, tamén os homes reciben habitualmente rosa, pero Sí. claro, eu porque xa hai moito tempo que emprego a táctica de última hora da tarde, regateo. Ben. Porque se hai que comprar rosa para a muller, para a filla, para a nai, para a sogra, para a irmá e para a sobriña, Hostias. imagínate, Pero darlle ti de comer o gremio das flores. se máis a conta ir ao cemiterio de Montjuic e ripar ali un ramo inteiro. Ripar e Entendes? listo. Pero bueno, en fin, eu celebreino con miña nai, Ben. o día da nai, verdad? Bueno, está ben, ten currao, sentido. E leveina a Montserrat, Hostia. a montaña de Montserrat, a coñecer a Basílica. Basílica. Basílica tamén é un equipo de Suiza. No, basílica O muller. é unha ensalada, non? A basílica con polo. Salsa de oréngano. De oréngano, De oréngano. No, xa estamos aí, non? Xa é a maneira normal de En fin, falar. Temos un dialecto. perdónenos. Basílica. Pois fomos ver a Virgen da Moreneta, que non a A coñecía. moreneta. E miña nai foi engañada, non sabía un día, recollémola no coche, Sí. levámola pa ali, pa Eu Montserrat. te dixeche que levabas. Dende Barcelona a uns 45 minutos máis ou menos, non? Vale, pasaron dúas cosas moi bonitas durante a A ver. viaxe, o traxecto, fomos con tempo e aínda así, Dios mío, para aparcar que bueno, Montserrat é o noso Valle de los Caídos un pouco por Bueno, sí. por fisonomía, ¿no? Pero bueno, en fin, esto aparte. Cuidado que Fomos para lá e pasaron dúas cousas, como decía. A primeira é que indo para lá, claro, eu fixenlle coñas continuamente a miña nai, dicindolle, bueno, recollemos hasta 9:30 porque foi hasta Castellón, claro, para comer o arroz ali. Pero, ostras, escapouseme. Miña nai convencida de que íbamos a comer un arroz á praia. Vale. Digo, sí, despois vos medio para volver, con estómago cheo. Pero ti pensas que somos parvos ou? Querémoste, pero tampouco tanto, ¿no? Ela iba dicindo, sabes que soñei outro día? Que ia a Montserrat. No coche. Non me gustaría morrer sen ir a Montserrat. Isto dixo mentras estaba indo a Montserrat sin saber que iba a Montserrat. Correcto. Qué bonito, E o segundo detalle era, cando nos íbamos acercando, a miña muller botábame miradas de reollo, porque claro, había tempo xa Sí. no que íbamos vendo cartelería no que se anunciaba Montserrat. Pero miña nai iba tan emocionada, xogando caneta, como un pouco ensimismada, ¿no? Sí. E un momento levanta a cabeza e di, como se parecen esas montañas As de Montserrat. as de Montserrat? E fíxate ti por onde que eran as de Montserrat. Polo que sexa, era E ao final xa, cando estábamos subindo ao monte, pois xa... despois de 15 kilómetros de subida, Cando, ali a Pacita deuse de conta que aquelo era Montserrat, claro. No cartel, Montserrat 2 kilómetros, Sí. decatouse, Hostia, parece que puña ese cartel era unha M moi de M de Montserrat. chamanlle na aldea Sherlock Holmes, a miña nai. Pero bueno, foi unha sorpresa moi bonita, entramos na Basílica, vemos os nenos cantores eses que hai ali, dá un pouco de lástima ali. Os rapacitos. O fin de semana, tendo ali... Entre semana que fan? Estudian, estudiarán, Están ali. Pero estudian ali. Están ali Están ali... como lle chaman? Co Abá, co señor Abá. Co señor Abá, no, fan moita gimnasia, creo. Bueno, en fin. Non se pode, Moi ben todo. Moi ben todo. Non xa temos está. equipo xurídico aínda, Vale, ti como celebraste o día da nai? Pois mire, eu non estuve con miña nai. Bueno. Pero eu fun comer con meus pais o día antes. Bueno. Fun o sábado Moi bien. comer ao restaurante Martins, calle Villarroel. Restaurante Martins. Martins. Ey, Luther Kings. Martins. Que ten pinta de cubano. Sí, podría ser moitas cousas. A mí me gracia o nombre. Martins. A min falei con miña nai e díxome, no, pues reservamos no Martins. Moi ben. E ali fomos con meu pai, que, bueno, que... Celebraste Martins, pero foste Sabadins. Fomos en Sabadins. Martins... Club Sabadins. Non podo parar. Moi mal. Café. Café. Que é a especialidade do Martins, a ver? Menudo día. Menudo día. A especialidade... O sábado? Sí. Hostia. Ojo, había menú, Cuidado. Ben, sei unos ben de precio. Sí. E bueno... Bueno, ben de precio pagou tua nai. Pagou meu pai. Ah, moi ben. Mira, meu pai agora temolo que levar así con silla de rodas porque él está así un pouco... Está como... Acordaste cando Alonso estaba no McLaren? Está como... Está... Lesionase máis que Pedri esta tempada. É un pouco Vinicius ao principio. Entón, él estaba ali estaba para pagar Está e negro tamén teu pai. estaba ali para pagar meu pai ali co billete da silla de rodas.
Digo, "Lle, queres que che colla o billete? Dou yo a señora. No, xa. Hostia, qué rata. No, dime, xa o colle ela que quere cobrar. Eli na Home, tamén é certo que tal como está teu pai, Sí. desgraciadamente na silla de rodas, se ti quixeras pelearte por pagar, tiñalo fácil. No. Pero non, dixeche, dame o billete teu, que xa yo levo eu. Hai algo máis rastrero que iso? Por suposto. Vanche quitar o carné de galego, Eu ofrecíme a pagar antes deso. Sí, no, claro. Arréglao ahora. Lo que pasa é que eu non quero un conflicto, sabes? Aparte agora xa non lle podo botar unha, No a sabes? la guerra. Claro, non lle podo botar un conflicto físico de pagar. Ahora hai que solo diplomacia. Entón, se lle pago, eu vou e deixo pagado, pero despois non hai Dios que aguanto, hai que volver a comer, porque non poden pagar. Ahora xa seguro que lle podes a teu pai, ¿no? Ahora Estamos nese punto. Ahora non lle podo nin pisar nos dedos dos pés, en fin. É que eso é un momento de simbolismo bonito, a vez que triste tamén, pero cando ti xa, porque meu pai ata moi avanzada idade, Ainda lle tiñas... dábame unha hostia e morría de fame no aire, Sí. que ele tiña unhas maus como 3 miñas, e moita forza física, un home traballado na construcción, Claro. cuidado. Pero hai un momento no que, irremediablemente, las gallinas que entran por las que salen, e ti xa físicamente eres máis poderoso. Aí amánsanse. Claro. Son como os gatos, volvense gato de rec, sabes? Din, bueno, igual ahora xa non critico tanto, non falo tanto de máis, vou ir máis o das del, e non vou a estar tan cero. O das del tamén pode ser unha empresa de teléfono. O das del, ou de yogures. sin lactosa. Sin L, casei monitas. Pois sí, en fin, bueno, pois moi ben. Ali Xantar o sábado. fomos vale. xantar o sábado. Pero o domingo, O domingo, eu traíache boa... O domingo foi moitas cousas. mandanga, Moita mandanga. Que pasou? Nada. Estaba mirando Pensaba aí. que non se estaba grabando o programa e digo, O gráfico de con Pecos. toda a barrila que estamos pegando aquí. Sí, graba. Vale, Queda vale. aí. O domingo que? O domingo fun a un evento deportivo. Moi bien. Foi un evento deportivo... Fuches o Sestao River Deportivo da Coruña. No. Vaya por Dios. A ver, vouche por unha música a ver se adivinas que tipo de evento deportivo... Xa estamos concursando. No, aínda non. Ah, A ver, primeiro contoche, despois quiz. Vale. Dai. Oxe, temos concurso de volta. Concurso. Veña. A ver. Petanca. Que deporte? Ajedrez non é, Non ten pinta, non. Nin dardos. Nin tocar a trompeta tampouco, Hostia, estas intros largas De sempre... larga, de carallo. Oh. Esto, niga, ¿no? Home, Home, se non ti un amante do aro, Da petanca. e do taboleiro, esto non pode ser outra cosa que básquetbol, pois efectivamente, Alberto, estiven a pé de campo, a pé de pista do Palau Blaugrana, que entre os meus amigos coñecese como o Pelao Blaugrana. Por facer aquel un pouco de bromita das coronetas, xa sabes, Sí. Pelao Blaugrana. Non fai falta falar de calvos cada puto programa que temos. Y, bueno, Vale. pues, ¿ti crees? Fuches o Jack Nicholson Sí. con peor memoria do Palau Blaugrana. Estivemos ali sentados a pé de pista. O sea, xusto por nunha- detrás de Roger Grimao, Bueno, non, xusto do outro lado, xusto diante. diante del. Correcto, a Moi pé de ben. pista ali con a cadeira e sentado ali Pero disfrutando. cadeira plegable, como se dispón Bueno, é eso? un pouco desas como premium, plegable pero premium. Plegable, vale, das que non valen 25,99, son que valen... Non a rompín, titular. 59. Pois tiña que ser boa. Sí. Estaba reforzada ali con acero, madre mía. Eso é pista pura parquet. Pista pura parquet. Vale. Eu se saía, quitaba o balón. Bueno, Imaginadevos a audiencia a onde chegou o éxito do Bueno Carallo Bueno, que xa nos convidan, en este caso Silvio, sí, claro. a partidos da... Era a Liga CB ou Era era... a Liga Endesa, CB. Liga Endesa. Sí. Liga Endesa. Non te olvides do patrocinador que non me... Xa hai anos que é Endesa, non? Sí, hai moitos. Porque Xa podía ir... Isto vai bailando moito, pero neste caso... Liga CB, sí. A Liga CB, aí non se pode decir a CB, ¿no? Correcto. A Asociación de Clubes de Baloncesto. De baloncesto. Moi ben. Contra que xogaba? Contra o Dreamland Gran Canaria. Aí xa me pillas, ves? É que, claro... Gran Canaria. Sí, Gran Canaria, sí. Gran Canaria, unha isla. Pero Dreamland, que é unha tenda de xoguetes. Pues non sei, a verdad, non me... A ver, espera. Dreamland son a tema... Vamos a quitar a música esta así... A xoguetes ou a marca de whisky? Buah. Dreamland. Eu digo que é un parque de atraccións. Dreamland.
Eu entre... Dreamland Claro, Dreamland, claro. Dreamland, de Terra do Tenda de Soño. deportes. No. Tenda de deportes, o aire libre. Bueno, é que tamén é isto, fíxate. Pero no, igual non é a mesma empresa. Tenda de deportes. Pero é un A ver, proxecto. volve para atrás. Tenda de deportes está en San Feliu de Llobregat. Dubido que patrocine a todo un Gran Canaria, pero bueno, en fin. A ver, Dreamland.es, no, é outra cousa, É unha empresa de... É unha empresa de innovación tecnolóxica. Sí, pero non creo que sean estes. Un startup. É unha startup. Startup. Fida Vaca, de los creadores de Fida Vaca. Fida Vaca, chega. Startup. Bueno, É xirar. qué difícil de escoitar este programa. Emprendedores de startups. Vasme cuspir na cara. Que mérito ten escoitar este programa, Sí. Ahora quero facer un pequeno receso, unha pausa para pedir queres que tiremos aquí un pedir desculpas e darlle as grazas aos ointes e os ointes deste programa porque é moi difícil de escoitar. Eu a veces bueno, a veces non Veña, non Alberto. fago nunca, non o fago Damos nunca. un respiro, veña. O exercicio de escoitalo dende fora non o fago nunca, porque non te escoito nin a ti, Claro. como para escoitalo para dende fora. É imposible. Disociar, ¿no? Sería. Non o fago, pero ahora veume un flash de que é difícil de escoitar. O sea, este Pero a xente programa- gustalle isto, porque non para. O barullo. O barullo. Bueno, toda a vida. Gustalle máis comela Winnie the Pooh. Barullo que podría ser. Barullo. Sí. Barullo. Tamén é un central italiano do Milan de Barullo, Arrigo Sacchi, Barullo. Gianluca Barullo. Pero é da época dos 50 e ahora ten un barrigón da virgen. O Barullo. cantante de trap. Barullo. Barullo. Jason Barullo. Vale, ok, xa, ahora sí. Ahora sí, por favor, grazas. ¿Qué quieres, home? A ver, cal é o teu podcast preferido? Fala alto e claro. Bueno, carallo, bueno, xa estamos nela. Pero cual? Que podcast? O bueno, carallo, bueno, o que fai o Silvio Alberti. Moi ben, pero o mellor de todos. O Silvio Alberti. Aí está. Aí está. Bueno, carallo bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Din eles. Antes do concurso, vale, porque eu tamén fago cousas. Eu estive o Eu Venres. E non teño que contarche unha cousa, Pues conta. No, pero dime, estiveches o Venres? Eu estive o Venres en Girona, En Girona. no Festival Estrenas. Ah, Vendo a Blaumut, Vale. grupo catalán, sí, moi conocido en Galicia. moi conocido en Galicia. Non sei se toca moito por parroquias, non ten pinta. Pero vino nas escaleiras da Catedral de Girona. Ah, eso, moi bonito. Plató Eso, audiovisual, como ben sabes, de Game of Thrones. Joc de Trons. Xogo de Trons. Em, Xogo de Tronos en Xogo de galego. Tronos. Nas escaleiras literal. Sí. Es- Pero eles nas escaleiras ou... No, eles abaixo, Vale. diante Sí, sí. tiñan a catedral e nas escaleras o público sentado, pero con esa particularidade que Qué é moi guai. bonito os primeiros 10 minutos, pero despois parecía que patrocinaba Ryanair o evento, porque tiñas que estar cas pernas moi plegadas, sabes, como apretando collón, no, Sí, no caso como, dos homes. como de edad, cero. E claro, Blaumut é un grupo que trae target de todas as edades un pouquiño cara a senectude. E había escenas moi graciosas de xente que aínda se está erguendo hoxe. Sí, nuns. están ali... Aínda se están erguendo da catedral. Están recollendo xente da Catedral de Girona. Están recollendo Ayuntamento de personas. Girona encara está... Correcto. Rosadina... Contame logo, que? Nada, me que eu o mércores día do traballador celebrei, no? Sí? Porque o celebrei, sabes por qué? Por qué? Fun a Martorell, a localidade de Seat. Que necesidade había de ir a Martorell? Pues a verdade que sí. Menos mal que me viñeron buscar e me viñeron deixar. Dios mío. Sí. E que fuche facer a Martorell? A xogar un 3x3 e que vai de baloncesto este programa, home. Dios mío. Baloncesto. Vale. Veña. Fomos a Martorell. E sabes que pasou? Xogamos un 3x3. Pero, a ver, esto explicado ben. Era un campeonato? Era un campeonato organizado polo Club Básquet Martorell. Moi ben. Estáme apetecendo todo de momento, Sí. Estáme apetecendo 1 de mogollón. maio, 9 da mañá. Fuá, Vamos a Martorell. Fuá, É o que... Que ben, que planazo. É o planazo. Buah. E apuntámonos na categoría Senior. de veteranos. Había a senior e había unha por enriba, a de veteranos. A seguinte xa era cadeira de rodas. Bueno, claro, a seguinte xogou meu pai. E na outra o meu. Creo que incluso se podían cruzar. En semis. Sí. Bueno, pues había
moitos equipos inscritos, un ambiente de baloncesto, de deporte, Un ambiente de baloncesto, ¿eh? Sí, Qué comentario ambiente. para Encher, ¿eh? Sí. Qué comentario de Eurosport para De- Encher. Había moito ambiente de baloncesto nunha pista de baloncesto. Que vai a haber? Ambiente de cricket. Claro, coño, Claro, de baloncesto. pero esto dino nos Xogos Olímpicos, por exemplo, Sí, sí. un ambiente olímpico. Un ambiente olímpico nas Olimpiadas. Pero ¿dónde vai a estar? Claro, hai que, bueno, Que veño de Alcaeda, xa verás que a xente vai a ver. Bueno, que? pues había 2 equipos inscritos na categoría de veteranos. Só dous? 2? Con razón. Alberto, estás falando cunha persoa que é campeón de veteranos do 3x3 de Martorell. Llame, por favor. Pero, quer decir, erades dous. O sea, Éramos 2 solo equipos. Había un 50% de probabilidades de gañar. Hostia, pero hubo que subalo, Home, repartiron bastante. Tengo aquí a un morado aquí nun brazo que ten un nome aí dun que lle poño cara, A verdad que nas gradas puidose ver a xente coñecida do mundo do faranduleo e do audiovisual. Sí, como por entre exemplo? eles Javier Fesser, director de Campeones, collendo ideas para a terceira parte da película. Porque viste esas fotos, perdón, viste esas fotos, Sí. os stories do equipo. A verdade é que non sei como vos chamastes, se que poñer algún nome ao equipo. Non podo falar deste tema porque máis tarde falaremos de… Vale, eu propoño exentos de gimnasia. Van a ver, era un día de festividad, de… No, que sí, pero Alberto, que- podías ter xogado ti mesmo. Home, dende logo que sí. Igual o nivel tería baixado. Dende O sea logo que sí. Bueno, non moito. Ti crees? O- Queres vir ao próximo 3x3 que vayamos? Baixaría o nivel, digamos, deportivo, subiría o estético. Bueno, pues todo puede ser, a verdad. Faltada parcial. Líbreme Dios. Pero a verdad que… Campeonex. Alegrastes ese día, verdad. Bueno, pues está ben. Veo que… Casi mágenes. Campeones. Bueno, Reina del pues… invierno, parabéns. Viches que canción máis rara, Baloncesto, Baloncesto. Reina del invierno. Non entendo nada. De repente Frozen con Kobe Bryant, ¿no? E mira, imos poñer aquí unha música de quiz porque volve, bueno, quizás isto que é concurso. Quero un concurso porque Alberto teño 3 preguntas para ti Veña, con 4 opcións. qué ganas. Hoxe foi bastante de baloncesto. Foi bastante baloncesto hoxe o programa, ¿eh? Sí. Hai aquí unha canción que se chama El concurso de la meneadera. Pues meneadera, ¿eh? Meneadera. A Muy ver, bien. ¿qué esto es? Todas las mujeres que saben que están buenas entren a la pista. Igual todo puede ir a seguinte, ¿no? Igual vamos a poñer esta que é máis clásica, non? Gracias, Silvio, gracias. Hai que… Momento incómodo patrocinado por… Cancelación un del… tipo con bigote, que no sé cómo se llama. Alberto Montes, nuevamente, no bueno, carallo bueno. Silvio Falcón, ¿qué tal? He hecho un gallo. Eso fuera un… Dalle. Espera que teño que mirar a Chuleta, home. Ah, vale. Hai que… Tú xa subir a música non podo facer aquí… Está todo, Silvio, ¿verdad? Alberto Montes, Dime, compañero. onte asistín ao Fútbol Club Barcelona Gran Canaria, como falamos antes. De básquet, ¿eh? De básquet, Chamase fútbol club, pero é baloncesto neste caso. Partidazo. Partidazo, ¿no? Como se chama o xogador cuxo nome Sí. máis graza nos fixo? Entendo que do Gran Canaria, porque do Barça xa os coñecedes a todos. Correcto, do Gran Canaria. Vale, vale. Opción A. Shamon House. Digo xa a explicación. De que irás. Por lo de Xamón da casa. Xamón House. Sí, sí, entenderao, ¿eh? Bueno, digo cho porque… Shamon House, ¿vale? Xamón House. Shamon House tamén podría ser Moyouse, ¿no? Shamon House. A opción B, Eu teño moitos problemas desde esta mañá con esta opción. Elevalunas eléctricos. Qué mal xogado, eh. Elevalunas É máis eléctricos. máis xogada. Ven por ti que le vas toda mañana escarallado con esta mierda. Pero claro, a nivel concurso Elevalunas eléctricos. desmerece. Pero é que despois teño que te enseñar como está escrito eléctricos, con K, eléctricos. Bueno. Ay, por Dios. Terceira opción, C. Pierre Pelos. Pierre Pelos.
Esta gústame. É o actor, A é o actor, explicación? é o actor de la comedia francesa del año. Pierre Pelos. Pierre Pelos. Pierre Pelos, a gracia é porque cando a megafonía di que fixo falta é falta de pelos. Ai, e a opción D, Que pollas eres. Hai que recordar, despois recorda a pregunta, Calé, porque xa a xente igual non o sabe. o nome máis divertido que nos fixo máis graza. Do Gran Canaria. O Gran Canaria. E por último, Sasha Papadopoulos. A ver, recordemos. Primeiro, Shamon House. Shamon House. B. Elevalunas eléctricos. Este descarto. C. Pierre Pelos. Sí. E a D. Sasha Papadopoulos. Vale che que non teño ningún coñecemento de ACB actual. Sí. Non como as anteriores, que teña Que- moito coñecemento. Vou descartar el Evanuras eléctrico, evidentemente. Sí. Estou entre Pierre Pelos, porque me fai graza a min. Quiere unha cena de picoteo, me fixe moita gracia a min. Sí, é un poquinho eso. E a primeira, que é Shamon House. Entón, Vou ir a pola A. Vas pola A. Shamon House. Quedaste co Shamon da casa. Shamon House. Alberto Montes, a resposta correcta era Pierre Pelos. ¡Oh! E a megafonía do Palau Blaugrana dicindo falta de pelos. Pero dixo como mínimo 4 veces, como 4 faltas que fixo. Muy bien. Esa muy broma. bien, muy bien. Aparte, no berrándolle, pelos, pelos. Foi divertido, estivo ben. Pierre Pelos, moi ben. Gran Canaria. Non é actor, logo, descartamos actor. Non é actor, pero Casi, podía. Estiven razonando ben, Shamon House tamén é Shamon da casa, guai, tamén é. Shamon House. Elevalunas eléctricos sería un xogador lituano, Elevalunas Home, logo. eléctricos. O Rubio, chamarían. Mira como escribín, que a min escrito fai máis gracia que… Ai, espera, que… Epa. Estás escribindo só agora. Sí. Elevalunas eléctricos. Con acento e todo, Claro, eh? é que… O acento lituano, É mítico que- acento lituano. Bueno, na liña do que comentábamos antes, Alberto, fomos a un 3x3 de xente… Xa esquecera ese dato, Sí. Martorell, xa… Martorell. Quixen esquecer. Como se chamaba, Alberto, o equipo co que gañamos a categoría de veteranos do torneo 3x3 de Martorell? A ver, cuán de flipados sodes. Opción A, os Lobios Wild Octopuses. Home, Despois contamos de que vai isto, Opción B, os Portland de Belén. uf, Opción C, sentoume mal e todo. a opción C, Paja Postal. Baja postal. Paja Postal, un Vale. clásico. E a opción D, outro clásico, Panatimancos. Pois espero que non me la gogaras e voume quedar con Lobios Wild Octopuses. Alberto, contalle a audiencia de que vai isto dos Lobios Wild Home, Octopuses. eu durmo. Eu teño de camisola pijama a indumentaria dos Lobios Wild Octopuses, que é un deseño de camisola Sí. que se fixo aquí a Silvio Falcón. Estivo colgada aquí un tempo, pero xa non está, Sí. Con motivo da súa despedida de solteiro, Sí. digamos que a camisola corporativa era o diseño dun balón de baloncesto como collido por un pulpo salvaxe. Aí está. Efectivamente. Entón Pues, eu decántome por esa. Básicamente efectivamente, por Alberto. reciclar a roupa tamén. Non te que mercar outras nin facer. Vale, pero ti nas imaxes biches que houbera esta roupa. A verdad que non, me figuei. Non vin. Igual Igual Alberto, digo que efectivamente a opción correcta era os Lobios Wild Octopuses. ¡Vamos! Tamén había megafonía e costaballe moito decir decían Lobio, coro. Gares. Lobios, podía decir lobios a checas. Lobios. Claro. Bueno, Igual tamén lle costaba decir lobios, ¿no? Seguramente, A xente de Martorell. En Martorell non saben o que é Lobios, hai guana Lobios, que mira que hai canción e todo, Fora do Córdoba o Altea e o Marbella, non controla. Falan en nomes de coches, Exactamente. Bueno, teño que che contar que esta semana pasada Sí? Steven con febre, malal, Vaya, enfermo vaya, e fun, desplaceime a Martorell con febre.
Carai, Empastillado. gañache infiltrado, El Gefe infiltrado. Sí, xoguei con febre e gañei o campeonato coma Michael Jordan, que xogou un partido lendario durante as finais da NBA do 1997, cando no Game 5, entre os Chicago Bulls de Jordan e os Utah Jazz, estaba moi enfermo o día de partido con síntomas de febre e outros, e a pesar da súa condición física, anotou 38 puntos, colleu 7 rebotes e repartiu 5 asistencias. Ojo, canto dato, Que nome recibiu aquel partido de Michael Jordan que xogou enfermo? Vamos a ver, opcións. Termagin Day. Xa che digo que o apelido é Game, vale? Non é Vale, Day, é Game. Vale. Pero bueno. Ben tirado, ben A. tirado. Superman Game. Vale? Pasou a historia, todo o mundo o coñece así. Opción 2. Flu Game. Vale? Flu é gripe en Sí, inglés. sí. Opción C. Fever Game. ¿Sí? Vale. Febre Sí, xogo. Febre xogo en galego de toda a Febre vida. febre xogo. Febre xogo. Febre xogo que fai que facía Xalviña tamén. Y opción O que facía D. Tristán, febre xogo. Febre xogo. Sí. Xogo porque iba hasta gaperras. Sí, claro. Febre, sí, casino. Y por último, o Weakness Game. O xogo da debilidade. O partido da debilidade. Buah. Mira que vin The Last Dance, Y sae este partido, ¿eh? Fálase diso, joder. Fálase que incluso que podía ter sido unha Intoxicación Aí está. provocada polo rivales, ¿no? Sí, por a o pizza, unha pizza. Unha pizza que lle puxeron aí a última hora Stockton, le voy a Stockton. Stockton e Malón. Stockton e Malón. Que é unha empresa, Manolo y Benito, Stockton e Malón. Iba Malón, Stockton en riba de Malón cunha gabardina. E Sí. logo ya pizza. Pero ¿cómo se llama? Superman Game, Flu Game, Fever Game, Weakness Game. Fever Game. ¿Respuesta final? Sí. Pois Alberte, efectivamente, a opción correcta era Flu Game. Ai, moita decepción na túa cara, hoxe Alberte. Sí, perdo o premio. Eu chamolle o meu Championship Game. Ali en Martorell, o meu Championship é tontería. Qué bien, É parvada, por Moi Dios. ben. Nola boa. A Sí. febre deucha Martorell ou xa ti viñas con ela? Viña con ela e ao chegar a casa metime na cama e volveume a subir, Home, claro, polo esforzo, que claro. É que Esforzo tetánico tetánico. contra ese Tetánico subiu a febre. contra ese outro equipo co que xogastedes, Ojo, Que- Había nivel, pero que eles eran veteranos. Eran veteranos reais, ou non como a vos, que vos apontes a veteranos para poder xogar contra pais de familia moi maiores, Había- contra semiavós. Eles eran veteranos e nós tamén. Era É dicir, que franxa de idade. igual era 40 plus, menos de 50 Vale, ou vale. algún aí. Casebellos. Xogastedes A contra categoría Casebellos. Xogastedes contra Casebellos, vale? Bueno, sí. ¿Y qué? No, un dato. Cara, yo repartían que parecía Amazon la Virgen. Bueno, claro, porque era a única habilidade que tiña. Corrían máis que a nós. Eran o Atlético de Madrid. Eran o Getafe. Eran Simeone. Eran Bordalás. Se Era. llamaba Bordalás Team. ¿Cómo se llamaban eles, por certo? Marturey Team. Era tan engañado, soso. Ben engañado. Sí, ben engañado, é que xa ves, Ben engañado. Non merecen máis. Bueno, pois aí, xa está. Aí o Vale, pois... Digo oye, ben, Imos traendo máis concursiños deste. A ver. Trae bequeiras, home. Ah, va, Todo meis, que a ti gustache. Todo que sexa humillara, Este último programa antes de que en Cataluña hayan eleccións, non mira. houbo ningún tipo de mención e igual tampouco fai falta, pero xa está. Pero xa houbo ahora. En absoluto. Xa está. En absoluto. Xa comentaremos a posteriori. Digo porque unha das cousas que temos nós e non outros podcasts en galego é que podemos falar destas cousas, Podemos sabendo falar de un que. pouco. Eu fixen porras, estou facendo porras. Porras? Non teño ninguna necesidade, pero… E que lle das 20 diputados a CUP. Bueno, a que fixen atado agora, dixen porras en plural e fixen unha, pero… Bueno, pero para mí xa son moitas. Fixeches máis unha camín. Orde. Coloquei o orde dos partidos, máis que non lle puxen ainda número… Hostia, pero iso é bastante fácil. O escano. Bueno. Sí, home, sí. Queres que o che diga eu aquí? Dime. É moi fácil. Digo a miña primeiro, a ver se No, ao revés. Son influenciasme. Eu non fixen ninguna porra. Vale, Tú xa vale. tes apuntado en algún sitio. Sí. Vale? PSC Junts, Esquerra, PP, Vox, Comuns, CUP e Aliança Catalana. Bueno, vale.
Como dixeche? Bueno, eu PSC, Sí. Junts. Junts, Esquerra, ¿Y aquí dónde fallas? Podemos, no, Bueno, Podemos ya nos Común. representa. Común Sumar, Común, PP, que máis se quedan? PP, cuarta forza clara. Quedanche Q, xa te liache. Sabes que dame preguiza. Bueno, oiches, Dame preguiza. xa está, xa o gravamos, En fin, xa. eh, Vaite pa túa casa que uxe é No, luns. no, únenos. Únenos. A partir da semana que ven, uniranos outra cousa con Galicia. E que tamén seremos de dereitas. Bueno, igual xa o éramos, pero... Un pouco un baixón de Sí. para acabar, ¿no? Pero Tampouco. tampouco pasa nada, ¿no? Bueno, ata a semana que ven Marcho non cae outra. que teño que ir a buscar a pequena. Sí? Vale. Son 6:25, 26. Cuidado. Teño que ir a Philip Spring. A Eso. Vale. A Springfield. Ala. Eña. Con Dios. Conte fun ver a Virgen e puxenlle unha vela, A ver, que xa estamos ca música do Non te final. perdas, no, no. Eso xa era para contarche a ti. Non aguanta que escoite nadie. Moreneta rima con coreneta. Ata aquí o programa de hoxe. Recorda que podes seguirnos nas principais plataformas digitais.